Deste calibre non pode ter un pregón mellor que o que temos este ano. Temos aquí con todos vós o pregoneiro, que é o director da comparsa homenaxeada este ano, e que é Camilo Muliás! Un forte aplauso! Bravo! Aí os deixamos, ok. Que mierda. Boas noites, querido pueblo. Boas noites, queridísimos amigos. É para min un honor, un orgullo. É para min unha alegría, un placer. Sinto unha emoción tan grande que teño aquí dentro non sei que. É para min unha satisfacción moi grande estar hoxe aquí con todos vós. Neste día tan especial. Nesta noite tan emotiva, que tanto significa. Porque esta noite e este día marcaron a miña vida. Hoxe, dende a nostalxia, rememoro aqueles bonitos recordos, evoco aqueles grandes momentos, aqueles divertimentos, aquelas farras e hasta aqueles líos de faldas. Hoxe non teño máis que bondadosos e tiernos sentimentos para esta velada. Porque hoxe de algún xeito volvo ao pueblo despois de tanto tempo. A este lugar tan especial que levo dentro, que me veu nacer, que me veu crecer, e tamén este pueblo que sempre me tratou tan ben e ao que sempre amei. Porque aínda que os destinos me levaran por outro camiño, como ben decía Homero, o gran poeta grego, no hai nada tan dulce y bien avenido que la tierra donde has nacido. Pois eso mismo, este é o meu pueblo, este é o meu sitio. E quero agradecer primeiro ao concelleiro, a quen se lle ocorreu este recoñecemento. Porque se son sinceiro, teño que dicir que estou moi contento por elo e llo agradezo. E quero darvos las gracias a todos vós. Moitas gracias, amigos, polo aplaudimento. Moitas grazas polo recibimento. E moitas gracias polo cariño, polo sentimento e polo moito que vos quero. E tamén lle teño que dar as gracias ás comparsas, tan osadas e simpáticas, que hoxe están no seu día de gracia. Porque sen elas o noso carnaval, e ata eu como tal, non sería igual. E como non, e por certo, quero darlle o meu máis cariñoso e honesto agradecemento aos muchachos boys, que sen dúbida para min son os auténticos protagonistas deste momento e aos que tamén lle agradezo todo iso que me deron. Porque fixeron que o carnaval e os carnavales foran para min tan importantes, algo inolvidable, algo que determinaría toda a miña vida, algo que en definitiva me identifica. Porque o carnaval foi quen me dou esa alegría que define ese carácter afable, amable, ese estilo divertido, extrovertido, ese inxenio xovial, ameno e entretenido, con esa pasión e, por suposto, con ese aspecto revoltoso e travieso como o carnaval mesmo. Porque tamén eso é o que mellor define a este pueblo. Decían os entendidos e os míticos eruditos que a orixe do carnaval provén do antigo Exito. Eu non mo explico, pero claro, si recapitulamos, é verdad que dou un salto ao charco e cruzou o Mediterráneo pa converterse nas festas dionisíacas da Grecia clásica e máis tarde das bacanales romanas. E é aí, da época romana, donde provén o noso carnaval. A auténtica festa pagana como tal. Porque nos dá a gana, pero sobre todo porque nela se señalaba o deus Baco, o deus da loucura, do viño do frenesí, e mira ti como son as cousas do destino, que cando chegou ao Grove, terra de San Martiño, sabedes o primeiro que dixo? Esto é un paraíso, un sitio distinto. Eu de aquí non me move nin Cristo. En eso nos convertimos, porque somos xente alegre e divertidos, somos festeiros e festivos, somos cantores e cantareiras, e por certo, malas lenguas. Como nunca antes se había visto. Pero aínda que falemos mal do veciño, o outro día xa somos tan amigos e vamos de viños. Que terá o Albariño? Porque o Grove é así, un sitio distinto, É precisamente o que marca a diferencia entre esta festa, que é a festa por excelencia. É a festa que amosa a nosa esencia. É a festa de festeiros e malalenguas, pero que tamén identifica a nosa alegría, a nosa melancolía, a nosa risa da tía Luisa e esa felicidade tan honesta porque nos gusta cantar nas tabernas e ir de juerga polas aldeas. Xa decían os máis vellos do lugar que esta festa sempre fora moi especial, moi particular, porque a festa do carnaval era a festa do pueblo, a festa dos mariñeiros, dos labregos, é a festa donde se pode falar mal e criticar sin parar, sin molestar ao personal. Saen as comparsas a cantar con gracia, con elegancia. Antiguamente, cunha caixa de arenques xa montaban a farsa e contaban as cousas que pasan co mellor de cada casa. Estes son bos tempos para os mecos, porque gústanos a jarana, a carallada, ir de juerga, andar de parranda, a risotada, a borracheira e a trola como as morras. Son tempos donde con catro trapos furados que atopas no fallado, xa vamos disfrazados. Son tempos en que aínda que pasen os anos, que ben o pasamos. E xa que estamos rememorando, gustaríame recordar e conmemoralos porque por aquí pasaron grandes xenios destas artes. Personaxes que non cabían dentro do traxe dos grandes que eran, como o señor Caneda. Ou tamén o finado de La Tén, menudo era el. E a quen non lle acorda o carismático Cholo Juancho, vaia artistazo. Ou Candiducho e Tonio, os barbeiros, vaia derroche de talento. E a quen non lle acorda, perdón, e que decir do intelecto de Siño Moncho Cachupeiro. Pero tamén tuvemos algún que outro paripé, como Ratón B cando iba cos chasis disfrazado de mariachi, ou cando foi nos Yeyés cun chaqué do Corte Inglés. E despois destes grandes xenios, chegarían outros maestros, con tanto e moito inxenio, como o noso queridísimo Miguel Barreiro. Ou o excelentísimo don Miguel Besada, artista de artes variadas, que foi un gran revolucionario cos seus orixinales traxes e as pelucas de lana. Pero tamén tuvemos por aquí grandes casos como espectáculos excéntricos e simpáticos como os striptease pornográficos de Gonzalo ou Camilo Pepón co circo dos payasos. E como vamos a olvidarnos daquelas galas do zorro cantando Dilaila? E con esta biografía chegamos ata os nosos días, donde siguen vivas comparsas míticas como os Firrás, que son el no va más, os Garoulos Garouláns, grandísimos rivais con 30 anos ou máis, a Baiuca, sempre tan astuta e que alá por onde vai, triunfa. E non me quero olvidar dos Güeros, aínda que hoxe andan tan dispersos que me perdo. E por supuesto, os Ultrasur. Pero a quen quero facerlle un gran merecemento é a elas, porque son únicas, son sutileza, son auténticas. As máis plus. Elena, ti sempre serás a reina desta festa. E todo empeza. E todo empeza nun falcón, nun alboio, nun garaxe, na de María das Telas, falando dos traxes. Cala, cala, non lle digas a nadie. Os 4 días xa todo o mundo sabe. Os garolos van de astronautas, os Zeppelins de enfermeras, os güeros de picoletos e os muchachos de mosqueteros, mentras que a máis plus, como son as máis guapas, sempre van de minifalda. Despois empezamos coas letras, secretas, coquetas e moi discretas. E sempre xurde algunha que outra polémica. Pero que sería desta festa se non houbera polémica? Despois, que música levan? E uns van coa Pantoja porque está de moda, outros habaneras, e hasta hai quen se atreve con Julio Iglesias. Chegan os ensaios. Que momentos máis simpáticos, que nostálxicos, que cálidos, campechanos, e que ben a pasamos coa leria de casapo. E así van pasando os días hasta que chega a romería. O sábado andamos todo o día estresados de arriba a abaixo. Que o gorro está mal pegado, o botón medio descolgado, e sempre algún despistado que vén cos zapatos blancos. Pero dá igual. Ao final alá vamos, emocionados subindo polo Manos, cos calles cheas, bares abarrotados, e xa estamos no festival, aquí, enriba do escenario. E este é o momento máis máxico. Este é o momento que soñamos todo o ano. Vir aquí a cantarvos, a contarvos historias divertidas con ironía e crítica divertida con picardía, donde todo rima. E dende aquí estamos desexando que se rían, que se divirtan e ao final do espectáculo que nos dediquen uns cariñosos aplausos. E despois vamos polos bares e chega o martes, o día grande da festa, donde aparecen as carrozas espectaculares, os garotos bailando polas calles, disfraces perspicaces con clase, Choqueiros con moita arte por todas partes, porque choqueiros tan auténticos como os de aquí non hai nin en Marte. A 14 bota por fora, e veña festa hasta deshoras. Atascos, petardos, artefactos, cacharros outros trastos. Pero non pode faltar o camión de chapiras asando churrasco. Pero tende cuidado este ano por aí, e mantede alerta a protección civil, porque dixeron a min que disque anda solto un jabalí. E de repente entra xente demostrar que os diaños. Aí os veñen, son choqueiros encapuchados e enmascarados, cargados con paus e vairas verdes e disque veñen a varearnos. Ei, ei, tranquilos, tranquilos. Quietos parados, que non conda o pánico, disque dixo alí fulano. Estes son os ciudadanos. É o pueblo levantado que vén a protestarnos. Porque aquí, por moito menos, colgamos o meco. E con mesma pericia, o próximo viernes, vamos ir a enterrar a sardiña. E con nosa forza e a nosa unión, botamos abaixo o mesón. Así que non veñan a marearnos, a amedrentarnos. Así que non veñan a marearnos, a amedrentarnos, a embaucarnos, a mentirnos, a engañarnos. E mentras tanto nós vamos a poñelos a caldo. Vamos a darlle por todos lados, que ademais unha vez ao ano tampouco fai daño. Así que empeza a festa e que empeza o espectáculo. E xa acabo. Pero sendo hoxe un día de San Valentín, un día tan señalado po que estamos namorados, non podía deixar pasar a oportunidade de dedicarlle un beso con todo o meu amor a mi amada María Fernanda, con pasión muy pura a mi dulce luna y darle la bienvenida a esa cosita linda que la cigüeña nos regala y nos envía. E a vos tamén vos advirto que teñades cuidado cos bicos. Non vai a ser que algún ande despistado lle entre o hipo e teñamos que levalo ao veterinario. Así que xa sabedes, si bebes non conduzcas, que dis que anda por aí Freddy Bea co radar poñendo multas. E antes de marchar, gustaríame deixarvos unha última postdata para as comparsas. Deixade na casa todo o que teñades que deixar na casa. E traédenos e brindádenos con toda a vosa gracia, con elegancia, con pasión, con añoranza. Porque vos aseguro que sondes o noso orgullo. Porque sondes as que poñedes nun pedestal a nosa festa do carnaval. Porque sondes os que facedes desta festa unha obra maestra. Non tendes nada que demostrar. Saíd a cantar e disfrutar como nunca, porque xa estamos en carnaval. Moita sorte, moitas gracias e comece o carnaval.